Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información. Hoxe é luns, día 3 do mes de novembro, na radio e na televisión municipal de Cerceda, e imos a falar, pois, por exemplo, do ciclo Mestre Mateo, do que vimos falando todos estes últimos días, porque aínda quedan dúas películas por emitir. Falaremos tamén desas charlas gratuitas para maiores. Hoxe luns tiña lugar a segunda edición e queda a terceira destas charlas para a semana que ven. Saberemos como teñen que facer para participar. Xa esta fin de semana que ven é a festa do San Martiño na parroquia de Cerceda. Tamén falamos das subvencións para entidades deportivas e culturais, falamos do programa Bos Días Cole, o que se poden sumar aqueles que queiran, e tamén a festa do motor, que será este mes de novembro tamén en Cerceda. Falaremos da oficina de rexistro clave, das axudas á natalidade e nos deportes, as competicións que se disputaron esta fin de semana de fútbol. Saberemos os resultados, que en xeral foron bons, con victorias para todos os equipos de Cerceda que competiron. En canto ao tempo, pois para mañán as previsións son de que entra unha nova fronte xa esta noite que traerá nubes e precipitacións. Pois comenzamos a crónica de hoxe lembrándoles que aínda quedan dous longometraxes para poder ver dentro do ciclo Mestre Mateo no Auditorio Municipal de Cerceda. O Concello está participando neste circuito de cinema galego no Auditorio Municipal con entrada gratuita. Son en total 8 longometraxes que foron os premiados no Mestre Mateo, nos premios do audiovisual galego, e que ten como obxectivo achegar precisamente o audiovisual galego ás vilas ás que non existe unha oferta de cinema comercial e a que habitualmente non chega. E así se pretende achegar á ciudadanía esta programación cultural de calidade e de produción galega. Quedan pendentes aínda dúas longometraxes, como decíamos, para este venres día 7 de novembro ás 8 da tarde, a película As Neves. E por último, a semana que ven, o venres 14 de novembro, ás 8 da tarde, o documental Salvaxe. É gratuito e poden, todos os que queiran, achegarse ao auditorio e disfrutar destas películas. E tamén, dende o aula CEMIT, o aula de informática de Cerceda, está levando a cabo unhas charlas gratuitas para os maiores sobre o manexo do teléfono móvil e a importancia que ten para moitos aspectos da vida saber utilizalo. Pois ben, houbo xa o día de hoxe dúas destas xornadas, hoxe foi a segunda, e queda a última das xornadas, 3 xornadas que serán o vindeiro luns 10 de novembro, o luns 10 de novembro pola mañán de 10 a 11 no aula de informática de Cerceda, que é no centro cívico ao lado do Auditorio Municipal. Ali volverá a haber unha xornada de Activa a túa vida digital, que así se chama, de Canal Senior. Ao longo desa xornada o que se fai é, dirixido a persoas maiores, mellorar as súas capacidades digitais no emprego do teléfono móvil, especialmente para as alertas de emerxencia, contactos importantes, fotografía, videochamadas, etc. O luns que ven, día 10 de novembro, de aquí a unha semana, será a última das sesións. É gratuita e para participar teñen que anotarse previamente. Poden achegarse ali polas mañáns ao centro cívico, anotarse en persoa ou poden facelo por teléfono, marcando o 881 1025 31 ou, si queren, en este caso, poden marcar o 644 52 99 90. Lembren, 881 10 25 131 ou 644 52 99 90. Esta fin de semana chega a festa do San Martiño na parroquia de Cerceda, que a Comisión de Festas de Cerceda, da parroquia de Cerceda, volve a organizar despois de varios anos seguidos recuperando esta tradición. E será este sábado que ven, día 8 de novembro, cando se celebre a festa do San Martiño na parroquia de Cerceda, que comenzará con unha parte, en este caso relixiosa, a misa, a 1 da tarde na honra ao San Martiño, e a partir das 2 da tarde hai unha sesión vermú con disco móvil Impacto. Ás 3 da tarde un gran xantar popular a base de empanada, callos, churrasco, postres, bebidas con café, con gotas a fartar.
O precio é de 30 euros a ración para os adultos e os máis xóvenes de 5 a 10 anos 15 euros. Os máis pequeniños sería gratuito. Aínda poderían retirar os tickets en Agroferretería Cerceda, na peluquería Peluquera ou con calquera dos membros da Comisión de Festas. Eso para ese xantar. E logo pola tarde hai diferentes sorpresas e a partir das 9 da noite verbena con disco móvil Impacto. Para disfrutar de todo isto hai carpa climatizada, así que non hai excusa e todos os que queiran disfrutar e pasalo ben teñen a festa do San Martiño na parroquia de Cerceda este próximo sábado, 8 de novembro. Cambiamos totalmente de tema. A pasada semana se publicaban as subvencións para entidades deportivas e culturais. O Concello de Cerceda convocou as subvencións deportivas culturais para deportistas e para AMPAs para este ano 2025. O prazo remata o xoves 13 de novembro. O xoves 13 deste mes de novembro sería o último día para presentalos. Preténdese axilizar canto antes para que se poda tamén cobrar canto antes estas axudas. Podes solicitar a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org ou poden facelo no rexistro, na planta baixa, presencialmente na Casa do Concello. Tamén na web municipal atoparán todas as bases e a información de esta axuda, desta subvención. E se teñen calquera dúbida tamén poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. E o programa Bos Días Cole, insistimos nel porque se está utilizando, é un programa de conciliación para a vida familiar e laboral nos dous colexos que temos en Cerceda. Nestes intres son prácticamente 50 os nenos que utilizan este servicio tanto en Cerceda como na Silva. En Cerceda son prácticamente máis do dobre porque tamén é un colexo con máis nenos. Todas as persoas interesadas en utilizar o servicio Bos Días Cole están a tempo a facelo. Lembren que é un programa de conciliación donde nenos e nenas poden ir antes do horario lectivo ao colexo para estar facendo actividades con monitores e incluso tamén se o precisan almorzar. Os horarios para o colexo Cruce é a partir das 7:30 da mañán ata as 9:30 e no colexo da Silva de 7:30 ata 8:45. Son cando comecen xa o horario lectivo. Si queren ter máis información, saber de precios, de horarios, de disponibilidade, xa que poden ser puntuais, poden ser semanais, mensuais, etc., poden chamar por teléfono o teléfono de servicios sociais, o 981 68 60 68. E este mes de novembro tamén hai outra cita ca Festa do Motor. Vai pola terceira edición. A Festa do Motor en Cerceda será o sábado 15 de novembro. Sábado 15 de novembro terá lugar a terceira Festa do Motor en Cerceda. Todo vai a comenzar ás 10 da mañán con unha exposición de coches de compraventa, coches clásicos ou de competición. E a partir da 1 da tarde hai sesión vermú co dúo Primeira Fila para dar paso a un gran xantar ás 2:30 da tarde coa pulpeira Luis Guerra. Un xantar a fartar a base de empanada, pulpo, churrasco, bebida, postre, café e chupitos. O precio é de 40 euros por persoa adulta e 18 euros de 6 a 12 anos. Decir que ata o día 13 deste mes de novembro teñen de plazo para poder retirar os tickets para o xantar. Poden facelo no bar JB de Cerceda, R5 Store ou con Rubén e Gema, que son os organizadores. Pola tarde ás 5:30 hai concursos con premios para os coches máis antigos, máis baixos, máis ruidosos ou os que veñen de máis lonxe. A partir das 11 da noite hai verbena con varios DJs. Haberá carpa climatizada. Isto será a terceira edición da Festa do Motor de Cerceda. Mais temas, falamos das axudas á natalidade. O Concello de Cerceda convocou unhas axudas para fomentar a natalidade e asentamento poboacional, unha axuda que se simplifica en 300 euros por pago único por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción. Teñen que haber nacido para solicitar neste ano, nesta anualidade, porque esta subvención se fai durante varios anos, pois teñen que haber nacido entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. Agora teñen de prazo ata o 30 de novembro deste mes para solicitala. Poden facelo no rexistro na planta baixa do Concello de xeito presencial ou poden facelo por sede electrónica, recordando que estas axudas son compatibles con calquera outra
que se establezan noutras administracións públicas. E se vostede quere acadar o rexistro clave para poder operar coas administracións de xeito telemática, que sepan que a oficina de rexistro clave que ten o Concello está a disposición de calquera veciño. A obtención desta identificación clave se realiza de xeito presencial no Concello de Cerceda. Calquera persoa que así o precise pode obter de xeito presencial, sin desplazarse fora de Cerceda, a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais e a acreditación da identidade que se fai nunha oficina diante dun empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chegaría a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Lembren que clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, de certificados digitais ou outros sistemas de identificación. Este servicio xa leva máis de un ano a disposición dos veciños. Pois nos deportes tivemos poucos partidos nesta fin de semana porque houve un parón por mor da festividade do 1º de novembro e, en concreto, si houve liga na primeira categoría Galicia, donde o Queixas sigue tendo un fortín na casa e venceu claramente o Camariñas nun encontro máis que entretido de ver, porque houve non só goles, sino alternancia, sobre todo ao principio, que xa estivo que remontar. O partido foi na tarde, na xornada de onte, donde pola tarde comenzaba o encontro con unha magnífica entrada e era un Queixas Camariñas, un enfrontamento novedoso. Lembren que o Queixas este ano está militando nun grupo que é de Santiago e da Costa da Morte. O encontro comenzaba xa no minuto 4, adiantándose o Camariñas no marcador 0-1, pero dous tantos de Kevin en apenas 15 minutos daban a volta o marcador 2-1. E antes do descanso, Micael en este caso, Micael conseguía o terceiro tanto, mentras que o equipo do Camariñas o segundo seu, 3-2, se chegaba ao descanso de encontro e na segunda metade. Os tantos de Javier e de Mateo sentenciaron o partido e lle daban 3 puntos máis a un Queixas cómodo na mitade da tabla. Decimos que está a 6 puntos do descenso e a 3 puntos do ascenso. Ainda isto está moi igualado. Eso sí, o Queixas sigue puntuando especialmente na casa, o que o leva a estar nunha situación cómoda nesta categoría que acadou este ano brillantemente. Non houbo liga na terceira categoría en Galicia, pero si houbo liga no fútbol femenino, na terceira división de fútbol femenino de Liga Galega. O Atlético Cercedense non tivo compasión co Milladoiro. O Atlético Cercedense femenino 9, Milladoiro 1 foi o resultado do encontro xogado onte pola mañán, onte ao mediodía no Roxo. Os tantos do Atlético Cercedense, insistimos, que chegaron xa ao descanso goleando claramente. Laura conseguiu nada máis e nada menos que 5 tantos, Ainhoa conseguiu un gol, María, Inés e Uxía, un Atlético Cercedense femenino que está segundo na clasificación en postos de ascenso directo á segunda categoría de fútbol femenino galego. Tamén quedan os cadetes. Os cadetes xogaban un encontro, se ben descansaron xuveniles e o resto das categorías. Os cadetes do Atlético Cercedense si xogaron e gañaron en Pallosaco. Pallosaco B 1, Atlético Cercedense cadete 5. Foi o resultado do partido xogado pasado sábado. Os tantos do Atlético Cercedense foron para Xavier, para Iago, para Marcos, para Antón e para Martín. Xa en canto tempo, para mañá martes, Galicia estaremos xa baixo a influencia das borrascas atlánticas que enviarán sucesivas frontes ao longo da xornada. Así, mañán agardamos ceus anubrados con chuvias que durante o día serán máis persistentes e intensas na mitade oeste e que pola noite iránse xeralizando. As temperaturas mínimas experimentarán un notable ascenso, mentras que as máximas quedarán sin cambios significativos e o vento sopra forte ou persistente de compoñente sur, con refachos de moi fortes no litoral.
Pois co tempo rematamos hoxe o informativo, nada máis, gracias por a súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, en redacción, que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.